que este é o 15º aniversario, é o, bueno, un cumpleanos importante, creo que hai que celebralo. Non é doado para un evento cultural, ter xa 15 edicións, sempre habitamos esa fraxilidade, non? Se xa dende o privado, dende o público, o sector cultural sempre fráxil e precario, e, bueno, creo que temos que estar moi, moi contentos e moi orgullosos de que Curto Circuito pois, siga vivo, e máis que nunca, se cadra. Nos seguiremos facendo unha aposta polos cinemas de vanguarda, polas novas linguaxes, polo cinema de autor de calidade, pero tamén nesta 15ª edición queremos poñer en valor un poquinho máis todo o que é noso, non? O que aquilo que pertencemos.